opina de que o goberno este recortando no ensino? Esa é unha barbaridade. Esa é unha barbaridade. Non se pode recortar o ensino. Ao contrario, hai que promocionalo máis. Considera que é importante a promoción do ensino público? Non vai ser o meu todo na vida. O desarrollo dun ser humano na vida é un seno desde chiquitín na escola. Que repercute claramente na calidade do ensino. Un dos pilares fundamentais de calquer país que quere ser avanzado é a educación, o ensino. Nunca se poden facer recortes. Os únicos recortes que poden ter certos sentidos é por causa da demografía, e non estamos en ese caso. Estamos en un momento de que están facéndose recortes en cuestións elementais para os cidadanos, como o ensino, como é a sanidade, desmontando o estado de benestar para que teñan beneficios outras instancias e, por lo tanto, son inaceptables. Coñece algún centro educativo no que haxa algún tipo de recorte, ben no profesorado, ben nos materiais, etc.? Sí, hai uns cuantos, pero, por exemplo, eu estou aquí, estou coa miña filla que está en folga tamén hoxe, porque hoxe tamén os alumnos chamaron a folga, pois a miña filla, unha asignatura que tiña que ter era a de griego, está no segundo bacharelato e non a ten porque non hai profesor, e deron a elexir entre 6 alumnos que tiñan griego elexido e 3 que tiñan lingua e literatura de Galicia e lles deron aos outros. Por qué? Porque só tiñan un profesor e decidiron de facelo a outro. Entonces, unha elección que tiña a miña filla, unha asignatura que tiña que ter, non a ten por eso. Bueno, estamos completamente en contra, non? Porque o que está acontecendo agora mesmo que nos vai afectar no futuro. Acabaremos a carreira en 1, 2, 3 anos e atoparemos con que non imos poder exercer da profesión para a cal nos están preparando na facultade, non? E, bueno, aparte que isto que nos obriga é realmente a renunciar a traballar no ensino público, que é o noso obxectivo, non? E, bueno, nós estamos completamente en contra, si queremos que se están facendo concesións, que se está tratando pois, un xeito igual privilexiado, non? O que é o ensino concertado fronte ao público, temos datos onde quizáis na mesma cidade ou na mesma vila pois se pechan unidades de educación infantil ou educación primaria e si hai concesións para abrirlas en centros concertados. Mira querido, quiero aumentando solo a lo electivo, que no nos compre o con tocino, venga se aumenta la calidad de lo ensino. A mí pareceme que isto é o primeiro paso que está dando a Consellería de cara a mermar a calidade do ensino público e poder concederlle todo o monopolio do ensino a privada, que sería o que les gustaría. Eso é mentira, as horas traballábamos con outro horario, pero traballábamos igual o mismo número de horas. Son os horarios de 37,5 horas lectivas e moi a menudo vese superadas de forma voluntaria. Simplemente penso que a opinión pública está sendo manipulada polos medios afíns á administración e que non se deixen engañar. Os recortes están sendo reais, hai moitos centros, sobre todo no rural, onde se están mezclando edades, onde se están recortando profesores de apoio, profesores de PT, e nós agora temos que dedicar a tarefas que non son as nosas e non lle podemos dedicar tempo a outras actividades como as dinamizacións, as extraescolares, bibliotecas, TICs, etc.
Pero sí é certo que hai unha resposta importante a estes recortes que está habendo e a unha chamada por parte das organizacións sindicais ao diálogo e a negociación por parte da Consellería. ¿Vedes factible ese diálogo se retome esa negociación? Bueno, nós queremos pensar que sí, porque teñen que pensar que nós non vamos a deixar de seguir movéndonos e reclamando o cambio de rumbo e o cambio nos recortes educativos. Entendemos que eles están obligados ahora, si non queren que dentro dos centros a vida se complique e que funcione mal ao longo deste curso. Pois que nos convoque a Consellería de Educación. Neste momento está no seu tellado a posibilidade de sentarnos a negociar. Hasta agora non fixeron ningún xesto, pero deberían facelo. Tamén é certo que por parte das organizacións de pais e nais se está tomando conciencia do problema, se está sendo consciente de que os seus fillos e fillas están sufrindo as consecuencias deste recorte, o están vivindo día a día e hoxe mismo se anuncian recortes do transporte escolar, de actividades extraescolares de algunos centros e iso fai que as asociacións de pais e nais cada día formen parte máis activa destas movilizacións. Cal é a pauta a seguir agora que rematan as movilizacións que en principio estaban previstas e que a Consellería non reaccionou? Bueno, non é certo que rematen as movilizacións. Digamos que hasta aquí tiñamos o calendario feito, pero a partir de mañá nos xuntaremos outra vez as organizacións sindicais e pensaremos de que maneira e con que actos continuaremos reivindicando o fin dos recortes, ¿no? Pero o único que hasta ahora temos fixo é que o día 22 de outubro teremos unha movilización a nivel de todo o Estado donde confluiremos de todas as comunidades autónomas donde está habendo recortes que son varias en defensa dunha escola pública de calidade.